Sane, en Senegal, tirades o peixe ao mar. Pois igual en Senegal, tendes máis humanidade, e sodes máis personas que somos os europeos, con tanta modernia e tanta hostia. Tira, tira todo ao mar, hombre, tira. Que vamos pa terra sin ganar un puto duro. Veña, dalle. Tira peixe ao mar. Aí vai. O noso pan, apodrecer nos fondos. Isto como se chama? Este é o mar que queren os nosos políticos. Este é o que mira para nós. Estes son os políticos que nos defenden en Europa. Esta é a política que quere da Manaki. Non entendo nada. Votaron no Parlamento Europeo, no Parlamento Nacional, pero seguimos nas mismas. Non sei que vai a ser de nós. Veis aí indo pro fondo, centos de euros. É o mar plagado de sarda, aí está o carallo, o mar plagado de sarda. Tira, compañeiro, tira. Non sei de que vamos a vivir, non sei se tendrás que marchar para Senegal outra vez, porque aquí, en Europa, está claro que as cousas non van ben, nin se sabe facer a política.